todo, en áreas protestantes pero moi modificado, e en áreas ortodoxas pero cun período máis curto de tempo. Este costume ten máis de 5.000 anos. Ven do Imperio Romano, onde celebrábanse festas similares, e a continuación foi estendendo por toda Europa e América debido aos navegantes españois e portugueses. Tamén hai outra versión que di que os povos agrícolas, os cales almacenaban comida por inverno, coa chegada do bo tempo, esta comida tiña o risco de estropearse e celebrábanse grandes festas para consumir todos estes produtos animais. Durante estas festas tómanse gran cantidade dos tradicionais chourizos, lacóns e cachuchas. As androllas e o caldo tampouco soen faltar na maioría dos fogares. Tamén nestas épocas elabóranse sobremesas especiais como son as filloas, as rosquillas ou as orellas, que son os pratos máis típicos do Entroido. Iníciase o sábado anterior ao domingo fareiro. Ese mesmo domingo ten lugar a primeira batalla co farelo. A procesión de mecos sae á rúa acompañado con fachucos de palla e unha gran comitiva formada por gaiteiros, apeiros de labranza, campesinos co vestimento tradicional, choqueiros, bois e touros. O domingo leiro celébrase o xogo da ola pasando olas dunha persoa a outra. Esa mesma noite as mulleres saen todas xuntas a cear. O mércores de cinzas entérrase a sardiña, despois do pregón, e por último o ciclo cérrase o domingo seguinte. O Entroido de Laza é un dos máis antigos de toda Galiza. Caracterízase polos seus peliqueiros, os cales saen á rúa vestidos cos seus traxes característicos, formados por o domingo, xunto co martes, realízase unha cabalgata de carrozas decoradas de distintas maneiras. Ese luns, un home da vila, disfrazado cunha cabeza de touro postiza, semella atacar as mulleres, mentre os seus compañeiros tíranlle formicas ao público. Por último, o martes, lese o testamento, que é unha crítica de todo o acontecido dende o carnaval do ano anterior. De Verín, o que máis chama a atención son os seus personaxes característicos, os cigarróns. En Verín tamén ten unha gran importancia ese domingo, cando celébrase o desfile dos folións, que son 30 ou 40 veciños que fan unha mascarada e saen ás rúas con grandes bombos, creando un xigantesco balbordo. En Covelo, o rei defende o Entroido dos danzantes, os cales nunha batalla inténtanlle arrebatar a coroa. Todo isto baixo a mirada do bobo, do xuíz, do fiscal e dos seus gardas, os cales intentan evitar o destronamento do rei e con el o do Entroido. Despois desta batalla, ofréceselles aos veciños gran cantidad de alimentos típicos destas épocas.